Hola, son Carmiño de Espantís e hoxe estamos na horta miña e vamos a plantar unhas patacas. E agora veñen aquí unha veciña, Maruxa da Laxe, para axudarnos, porque antes cambiábamos os veciños uns con outros. E entón venos a axudar e depois cando planta ela, pois vamos a axudar a ela. E agora vamos a empezar a plantar as patacas, para que vexades como se facía antes. Que non che, agora non che máquinas, antes había che que andar con raños, e que non era fácil a cousa. Bueno, vou vos enseñar como se fan as patacas. Isto é, destes son os ollos da pataca, e de cada ollo sale unha pataca. Entonces, fais así, canto máis carne levan, máis forza salen. Estas xa vou non deixar así garantes que tres pés. Bueno, agora vamos esplanar. Vamos botar todos estes torros, isto pa o rejo que isto abreu no Pepe, meu irmão, e agora vamos esplanar. Esplanar e poñelo sombre. Esplanar, vamos esplanando todo así pa o rejo. Toda a erva, toda a cousa vai pa aí. E cando hai así unha erva mala, pa que non volva, tiramos. E o torrón este fai ben, que ablanda a terra. Todo isto couso así. Ora, nos outros botamos de cal para os bichos e para cortes, para que non andan nas patacas. Para que non furan as patacas. Non deixei tanto. Entonces, botamos de cal. E vosotros non mirades para min, botades esterco. Tamén ten razón. Ah, remo me coma. Ah, vou facer eu tú. Dá justo mirar para quen trabaja. Ai, xa, dá, xa justa cousa. Veña, esterco. A ver, non nos apures tanto. Veña, que vai chover. Vamos, velhinhos. Vades, velhinhos, vades. O esterco xa é do último que agora... Pero isto é ouro puro, é. Aqui há de dar algum que está cocido. Está cocido. Não botades muito, que senão medram demais as patatas. Ai, sim. Bueno, xa vai o esterco. Agora trae as patacas. Xa me cae o raio, non vou deixar de dar. Dereito. Aí, chantado aí. Aí, que non. E agora vou plantar as patacas. A ver, onde empeza? Empeza aquí enriba. Arriba, embaixo. Aí, Pepe, ou máis arriba? Aí, máis arriba non. Aí. Parme que xa estou borracha. Aquí xa vai unha das feitas. E outra. Pero cando son así pequenas, nosotros plantámolas así enteiras. Bueno, agora vamos a abrir media mesa. Como se facía antiguamente. Entón, colles, non faz a terra toda na... Agora colles unha pouca, vai lá botando así. É, a terra está boa, é? Está blandinha. Está blandinha, está... Para traballar. Bueno, agora vamos abrir a mesa. Vai botar máis terra as patacas. E abre a mesa para que quede fondo, para que despois para esplanar o outro rejo e máis botar os tercos. Entón, vou deixar a meu irmão, porque... sabe o fazer mellor que a min, e ele quere o moi curioso. E todo ten que ir o rejo aí, ni máis ni menos. E non quere unha erva, non é se nin quere nada. Aí ele o plantar vai se ver. Pero a mí como tamén se me dá uns quadris, deixo-te o ele. Que trabalho. Custa-lhe fazer os morteiros. Bueno, a mí tamén me gusta, pero... os que estou fastidiada aqui dos quadris que ontem andam aí boreando. É tamén... Não sou muito trabalhadora tampouco. Sai outro que trabalhe. É a minha pitinha. Eu quando vai à tua casa, eu não sei, pero eu também é mirar. Bueno, como vedes, agora estamos merendando. É pan de millo, como se comía antiguamente, pan de millo, merenda era pan
pão de milho é vinho. Não era outra coisa, mas o pão de milho mantém, che. Ah, está bom, está bom. Está bom. É que o vinho por cima ainda é melhor. Dá. O trabalhar dá-te fala. Bom, pois. Vamos brindar para que as patacas sejam boas. Olá. A ver, Pepe. Bueno, vamos, ter que recoger que parece que caen unhas gotas. Eu penso que vai nos mollar todo. Que vale máis, eh? Vamos poner os saquiños. Vamos. A ver se nos dá tempo de non... Vamos recoger a merenda. De recogernos antes de que chova máis. Bueno, temos que... Oxe, non podemos plantar máis, que está chovendo. Vámonos ir. Bueno, Maruxa. Bueno, pois para a próxima será na miña. Sí. Oxe, xa ves, está chovendo e hai que parar, vale? Bueno, pois entón... Estamos aquí na horta de Carmiña dos Pantís e vamos capar as patacas negras. Estamos en maio, e en maio capanse. Vou mirar a ver se hai algún. E alguma para mim xa? Aquí xa hai un. Xa tres. Agora capa-se e coñes ao mellor tres a cada pé. E despois capa-se outra vez e despois aí a metade de agosto coñes as outras. Pois estas son unha raza de patacas boas, que son patacas para os pobres, que comes antes e máis despois, E estas son as patacas que capamos, que me daban a mí pola cintura, e mire para aí, veu a peste e queimou-mas todas. Xa están secas de todo. Ainda faltaba un mes pa collelas, e daban a mí pola cintura a rama. E veu unha peste e lo vai todo. Xa tiña razón, tan razón a xente, que año bisiesto, promete e non dá. Mira como me quedaron. Iban che ser boas, que tiñan che boa rama. Pero mira pai, secas de todo. Bueno, ala, ata logo. Ola, bons días. Estamos aquí na horta de Carmiña dos Pantís e vamos coller as patacas, unhas patacas que xa se veu como se plantaron, despois como se caparon, como se capaban antiguamente, que agora xa non se fa iso, e despois levou-me esa peste e mire como me quedaron. Entón, estas patacas ainda tiñen que estar verdes. E agora, claro, son pequenas, se duraran un poquitinho, tiña un mes despois. Tiñen que estar verdes ainda un mes. E agora ainas, pero pequenas, me parece. Así que vamos a empezar a coller. A comida de ratos, mira, esta comendo un rato toda, non deixou nada, é chelar peiro. Vamos, a ver se encontramos alguna máis. Aquí hai outro pé, a ver. Ves, ten poucas. Tiñan que ter 4 ou 5 e boas. Pero como levou a peste, aquí queda outra. Bueno, xa acabamos de coller, e mira canto traballo nos deron para plantalas, botarlles esterco, botarlles unha cousa e outra, cavalas, amontoalas, e despois levou-nos a peste, e agora mira que porquería de patacas, unha miseria que collemos. As patacas tiñan que ser o doble de grandes, e ter o doble de cada pé, 4 ou 5. E tiñan que ser o doble, pero estas patacas son moi sabrosas. Cocidas que se chaman cachelos, que cocidas coa piel, saben moi ben. Aquí estas capamos porque fixemos a muestra, porque antes eran negras de todo, e por dentro eran blancas. Entón, antes, como nas casas había tanta xente, nosotros fomos 6 irmãos, entón, miña nai capaba no mes de abril ou de maio, e collía unha esposa e despois en agosto collía o restante.
E despois, ora, levo-as para casa, metemo-las en caixas e poñemo-las á sombra e tapámo-las con a cousa, con sacos e con cousas para que non lles dé a claridade. Porque senón a luna aranas todas e ponas todas verdes. E máis nada. Así foi a cosecha, que dá pena vela. Así que hasta outro día.